Opa, centeña da boa. Fornoxe. Oye, nin carne, nin peixe, ¿eh? Función de cocción. Vale, vale. Ok. Ben. Nin peixe, nin carne. Agora, non vos vaiades. Se vos digo pasta, espaguetis, ¿eh? Aí xa é máis. Aí xa que cargamos de energía. E se ademais digo unhas albóndegas, pues mirade, ainda mellor. Bueno, pues por aí vai o conto. Imos a facer unhas albóndegas de berenxena. Esas albóndegas imos a mesturala cun queixo. Cun queixo, neste caso, San Simón da Costa. E cun catro cousiñas máis. Neste caso, cun unhas ervinhas, cun poquinho de curry, un ovo. Isto é para mesturar, etc. E con isto imos a facer unha salsa. De paso que asamos as berenxenas no forno, non está necesidade como para tirala. Entonces, unha vez que prendemos o forno, e depois como facemos esa salsa? En vez de pasar pola tixola, que imos a marcar un poquito antes pola tixola, un poquinho, imos a meterla no forno. E a partir de aí, facemos unha salsa. Todas as cousas que pasan polo forno, pois teñen seu aquel. Non. Teñen ese sabor tan especial, e ademais, pois teñen menos grasa, ademais, non? Que é moi importante. Bueno, as berenxenas, donde hará o gran Rafa Durán, por donde andará esta vez atrapando nelas, buscando nelas? Sabrá o que é unha berenxena, o gran Rafa Durán, sabe. Este dá, vai de despistado, non sei que, pero é un lince de cuidado, Moi bo tipo. Rafa, compañeiro, por donde andas? Hola, Xuanqui, amigo, oído el Lourenzá, chef, en Lugo. Que se queres berenxena, eu veño onde hai unhas boas berenxenas, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. E falando de berenxenas, sabes por que os buzos tiranse para atrás? Porque se se tiran para diante, caen no barco. Vaya berenxenal nos metemos, Pepe? Bueno, aquí estamos, a ver que facemos. Pepe, presidente da cooperativa Terras da Mariña, e aquí en Lugo tamén se dá ben a berenxena. Esta é a berenxena que llevou a levar a Xoanqui, non? Efectivamente. Non é alargada, non como as do WhatsApp. É máis pequena. É un poquinho máis pequena, sí, pero ten un sabor impresionante. Sí. É unha calidade moi boa tamén. Como é o proceso de plantación? Cando sementades a berenxena? Pois no mes de maio, máis ou menos, ou incluso en abril, pois empezas a facer o trasplante da planta, eso sí que facemos en trasplante, e pois nada, cuidando moito, necesita moita calor, por eso a veces é complicado nesta zona, sí. Porque necesita moita calor. Nada, podamos lle as follas do tallo, normalmente necesitan un pequeno entutoramento, estas non lle lo puxen porque non crecer moito a planta, pois non fixe falta en tuturalas. E agora, eso, coidalas e intentar prevenir que lles entren enfermidades e agora recollelas e comelas. Non dan durante o bran, non? E agora no outono cando a berenxena. Empezas a recoller agora. Porque nos ademais imos cando está o produto en temporada. Cantas veces se pode recoller berenxena? Unha en todo este tempo? A planta sigue dando. Sigue dando, ¿no? Sacando as follas e sigue producindo, hasta que agota o ciclo, claro. Como te gusta a ti comer a berenxena? Pois en rellena. Berenxena rellena, está impresionante. E a ti, Xoanqui, como che gusta? Como vas facer? Bueno, mellor o vemos. Vale, che non? Vale, perfectamente. Pois aí, xa mandamos, collechela. Disfruta dela, tiñas, Pepe. A ver que fai Xoanqui. A ver, veremos. Pelo viño. Non hai horta xa sin unha berenxena. E que ricas están, Fritas con mel. É o clásico. Moita xente xa fai así, non? Pero é moi sinxelo. Fritas con mel que vou facer 30 minutos fixindo berenxenas. Entón hai que reinventarse. E subir este produto a un primeiro plato. A un plato único. Bueno, o primeiro que vamos a facer vai a ser, mirade, limpamos por aquí un pouco, abrimos pola metade as berenxenas, aí, e o que vamos a facer con elas é salgalas un pouquiño, sabes? Porque así facemos así uns cortes. Así tamén asase antes, Porque imos asalas, pero antes de meterla no forno,
mentres rustrimos, ou máis que rustrir, marcamos o resto das verduras, imos meterlle un pouquiño de sal. E xa veredes, agora vedes que está completamente seca, non? A berenxena. Bueno, pois xa veredes despois como aparece cantidad de gotiñas, de humidade, que da propia humidade da berenxena. É auga de berenxena. Que pasa? Cal é a historia? A historia é que quita acidez. Non hai outra cousa. Quinta un pouquiño. Un día enseñeivos a facer o mesmo co cogombro. O cogombro igual, con un garfo, cando relamos, pois igual, tamén quitamos esa parte de acidez que ten. Mas unha vez o fixemos, de pelar o cogombro e despois ao longo, cas raiamos ben todo ao redor o cogombriño, xa está. Bueno, pois isto igual. Non pasaría nada, simplemente que suaviza un pouquinho máis o sabor, faino moito máis agradable. Moitas, cociñamos tamén, moitas, gústanos moito. Son destas cousas que enchen un prato. Bueno, como dio o home, aí o compañeiro da horta, recheas. Recheas de carne picada, eso triunfas. Toda a polpa esta que quitamos despois do asado, xuntamos con esa carne picada, están espectaculares. Ora, de verdad que non desmerece nada, A receita que imos facer hoxe non desmerece absolutamente nada. É moi atractiva, é moi... Pois eso, para o neno, a nena, ou a boa, ou a boa, para todas as idades. Hai padares que son un pouquinho máis finos, a outros padares, pois esos, para esos padares tan finos que non queren non sei que tal. Ideal. A que non lle gustan os espaguetis? É unhas albóndegas. Moi ben. Vale e vale. Sal. E despois, cun pouco de papel de cociña, secamos. Vades ver como sale a humidade toda. Moi ben, reservamos por unha banda. Por outra. Moi ben, chisco de aceite de oliva. Aquí, para marcar esta verduriña. Aquí, machucamos, así. Pelamos e para dentro, así inteiros, Así inteiriños. Vamos a prender. Eso, 9, 8, 7, 6, 5, ahí. Mientras no estuvo ahí, que vaya sobre seguro. ¡Shanky! ¡Isa! ¡Hola, amiguiña! Mira, rejalaronme dos queixos. Gracias, mira. Toma, méteme de beira, ahí anda. De tetilla, De tetilla, ¿sabes? Ahí está, de tetilla. ¡Ey, dando palmas a la neveira, que coñécete! Non levo nada, Xa, por eso te dixo, dando palmas, non me acera. Si sei que estás as máis ocupadas. Si non coñes que tamén teño aí máis cousas, Xa te conoce, dixen, eu vou levar un queixinho pa el, Que rico. Seguro que o usa. Ademais que queixo, o de tetilla, hoxe teño ese. Este cale. Cheira, xa verás. A ver. É tu fuciño. Ai, este... San Simón. Lo afumado, verdad? Ahí está, rico, Si, este está moi bo, moi bo. Aquí, oiches, mira. Falando de cheirumbes, así de olores de queixo, e un día fón a unha, ti sabes que hai queixos que os jardan en covas un lote de tempo. Sí, vale. Sí, e acale, un deles creo que é o Cabrales. O Cabrales, por exemplo. O Cabrales, pois eu fón a unha cova desas. Sí. E dicía a xente, ai, que suerte tes, vela por dentro, que suerte ti vexes. Certo. E que? E cheiraba, meu fillo, cheiraba, que era moito conto. Pero... E dixen eu, sorte, mi madriña. Sorte, pero eso é unha delicia. Bueno, hai que ver. Vais forte, non? Hai que ver moito no mundo. Sí, hai que ver. Pero cheiraba, Claro. Eu prefiero o noso San Simón. Os nosos queixiños. Os nosos queixos. Os casos que temos, non? Sabes de memoria? Aprendes a la lección? Sí. Vale. Un, dous, tres. Respondo outra vez. A ver. Por 25 pesetas. Cantas denominacións de orixen de queixo temos en Galicia? San Simón da Costa. Arzúa. Arzúa. Tetilla. Cebreiro. Para de contar xa.
xa non hai máis. Ai, catro e non veñes. Chejan e sobra. Chejan nos ben. Bueno, non é por provincia, pero bueno, da igual. Chejan ben. Case, case. E ademais para presumir deles. Sí. Porque mira, non é de munición, pero un queixiño fresco. A ver. Dese que se fai, sí, sabes? Ah! Sí. Oh. Sabes que ademais, mira, eu son queixeira selectiva, Sí. Sí, a mí só me gustan os galegos, soiches. A mí, te tengo que contarte, a mí júzame todos. Ahora eu sí, non, eu sonme moi fortes ese de Cabrales, mi madriña que nina xa nino provei, oiches. A mí encántame todos os queixos, pero hai unha cousa que teño clara. Cando falamos en esta chevó, esto digo moi en serio, falamos do fondo do armario, non? Que ti controlas moito do fondo do armario, que é moi presumida, tengo o blog e todas estas cousas, non? O Instagram. O fondo do armario desta chevó se compoñen de varias cousas, bueno, como todos, aceite, sal, sí, un pouquinho de pan, é un queixo galego. Sí. Sempre. Sí, un queixo galego, vas ao fin do mundo. Da igual o que fajas. Isto, fai unha pizza, fai uns macarrons, fai o que queiras. Este préstalle tamén, pero o tetilla vai con todo. Tamén. É que vai con todo. Vai con todo. E cuidado, e cando misturas queixos, non sei se o faz, non? Sí. Pero eso, é unha cantidad de veces... Unha tabua de queixo. E despois nas pizzas, metes cada cuarto con un queixo diferente. E aí atrás, que fixemos, non te lembras que fixemos o queixo... Con arroz. Con arroz. Ai, o arroz aquel que rico, do cebreiro. Con cebreiro. Ese do cebreiro desfeito, así. Metimos despois no forno aí. Moi bo, moi bo. Unha capiña de arroz. Que rico estaba, sí, que sí. Moi ben, E que bueno, para cociñar, temos tetillerías. Te vas me deixar? Te sí, vou te deixar, porque vais eche pasar o arroz. Oxe non tens arroz, pero no despois veño. Después, a ver vale. Que faz. A mí sabe, me gusta volver. No, xa te veis. Ahora machucas más baleiras. Vale, veña aplaudindo. No, sales da neveira, xa non tes peligro. Veña, ahí, chao. Chao, agur. Tremenda, tremenda. Tú pensando se vou botar máis, e non, chéjame con isto. Isto, así ademais, hacese prontiño. Mirade, marcamos tamén o tomate. Oi, pois, estou contento. Oxe aportou. A ver, dentro de media hora ou así, xa teño por aquí co fuciño. Que, como vai esa receitiña? Moi ben, pero bueno, un queixiño, mira, un tetilla. Que ben. Vale, quitamos. Aquí non queremos freír, que queremos marcar un pouquiño. Sabedes para qué? Para aproveitar ese aceite. Ese aceite vai formar parte da salsa. E así, damoslle moito máis sabor. Si non me dices, por que non botas todo ao forno? E xa está, forras unha tixola e tal. Si, sí, poderías facer, tamén, non é fallo. Pero, sabedes que con este chisco, este chisquiño, este chisquiño, este chisquiño, todas estas pequenas cousas é o que suben un prato e o fan un pouco especial. Vale, pois é o que buscamos. É o que lle chaman cando din, oye, cociña con cariño, cociñar con cariño non deixarse por fora estes pasos. Ser cuidadoso, ser limpiño, coller e cociñar así. Moi ben. Vale, despois, isto xa non o podemos usar hasta que teñamos a berinxena asada. Iso tampouco porque isto vai mesturado, todo isto vai dentro do que é a albóndega. Isto cocemos en 8 minutos. Ah, mira, vire para aquí. Vou deixar ainda que ruste un poquinho máis. Pero mira isto, o que comentaba antes. Vedes, non? Vedes a auga. Eu penso que se ve ben. Teño aquí tres cámaras ao redor, algunha dela caerá. Vedes como un papa. Xa moito, ha de salir máis, Pero xa está bastante empapado. Vale. Xa bastante empapado. Mirade, comparada esta que acabo de limpar, solamente pasaron 4 ou 5 minutos ou así. Vamos deixar un pouquiño máis, polo menos, ata que remate de marcar esta verduriña. Vedes a cebola, verdad? Como quedou aí marcadiña, é isto interesante. Moi ben. O allo que non se nos queime, Andade con cuidado con el. Cando por aí, vamos a poñelo encima dun elemento e listo. O tomate igual, que vaya marcando un pouquiño e o que vai aportar un pouquiño de humidade. Despois, non pasa nada. Se vedes que a salsa queda moi espesa, podemos botar un pouquiño de auga. Vale, un caldo, agua ou un caldo. Se temos un caldo de polo ou un caldo de verduras, ven perfectamente.
Bueno, si es como un hoyo, deixádeme marcar isto para meter isto aquí e meter no forno. Vémonos agora. Ben, rematamos de secar. Mirade como se nota, eh? Queda moito máis blandiña e ves, os ocos son máis pronunciados. Eso é porque lle falta humidade. Moi ben. E con esta virguería que fixemos aquí, que o recendo ahora mesmo na cociña é brutal, é moi, moi bo, moi rico. Mirade para aí, eh? Aquí non desperdiciamos absolutamente nada. Todo isto vai aquí para dentro. E con isto, que vai a... Son 20 minutos máis de asado, eh? Que vai a levar con esta berenxena, van a asar un pouquinho máis, esos 20 minutos máis. O allo queda todo enteirinho para aí. Eso, eh? Aí, listo. Asentamos todo. Eso. E o forno. Aquí teño auga. Esta auga é para os espaguetes. Unha da palpa que ferva antes. Hai que aforrar, moito que mirar agora por a luz. Imos ao forniño. Os 15 minutos vou lle botar un ollo. Dentro de 15 minutos. Vos digo exactamente o tempo que le vou asar esta berenxena. Esperamos a que coza. Os espaguetes, ven para acá. Este é o vinagre. O vinagre o reservamos para facer a salsa, vale? Queda aí, non lle botamos agora o vinagre. Eso, o chisquiño deste ollo, deixádeme. Que se fajan as verduras e o que vou facer agora, xa teño sal aquí na agua, acabo de botar, cando comece a ferver, meto os espaguetes, 8 minutos, 20 minutos aproximadamente no forno, e para vosotros, o chisco deste ollo. Ta agora. Bueno, xa temos as sardiñas, as berenxenas e maleables, que iso é importante, que se poidan coller. Estou así, cortando, facendo así uns cortes nela, porque chollo que me aforro aquí. Retiramos toda a carne, eso é, e para dentro. Aí vai, fora. Cortamos. E aquí, coa xuda dun coitelo e dun garfo, imos así, troceando pouquinho a pouco. Vedes o xeito, que ben ule, eh? Isto é unha pasta de berenxena, agora metemos unhas aceitunas negras, machucamos ben un pouquinho de aceite de oliva, e con esta pasta metemos encima dunha torrada, dunha pizza, dunha coca, como base, é unha virguería. Listo, van a quedar así, eh? Inda que aparezca aquí un trociño, non importa, hasta está ben. Ben, culleriña. O curry vou lle botar todo, a min gústame. Un chisquiño de ourego. Un chisco de noz moscada. Nada máis. Tede cuidado ca noz moscada, porque moitas veces apaga o resto dos alimentos. É moi forte. Entón aí, con ese chisquiño, chega. Ben, a clara dun ovo. Ben. Fora. Vale. Esto fora. E o queixo relado. Eso é. Listo e visto. O pan relado. Agora, o que facemos é misturar este queixo ca berenxena. Bueno, como vedes, queda húmido, non? Que nos vai axudar a aclarar o ovo tamén e que pegue ben. Pero igual, cando facemos de carne, para regular esa humidade, facemos exactamente igual ca berenxena. Pan relado. Aos poucos.
máis. Aí está. Ora, formamos as bolas e o que facemos tamén é pasalo por un poquinho de fariña. Manténse máis, mantén máis a humidade dentro, non deixa escapar tanta humidade cando frixamos no aceite de oliva. Entón, queda moitísimo máis xugosa. Que podemos botar e dice, oye, por que non rebotas directamente con barrelado? Tamén, por que non? Simplemente, pois, faise menos forte. Vale, deixamos por aquí, iso por aquí. Ven por aquí. Culler. Esta é boa. Para dentro. Río porque está riquísimo. Esto comes así, a culleradas. Eu, igual, que estaba falando antes de darvos a idea, non? De coller e facer esa pasta de berenxena así, tal e como está, co queixo e todo. Bueno, pois imaginade agora unha base de pizza. E collemos a base de pizza, cubrimos con ese queixo e con esa berenxena. E enriba poñemos todas as verduriñas asadas. Un pouquiño de ourego por enriba e que? Non ideas que eso non é unha pizza, pero vamos, de 30 euros para arriba. Cuidadiño, Das boas. Facemos virguerías. Que facemos ca berenxena? Cala. Que facemos? Mi madriña. Ai, vai. Mira do ouro que está caindo por aí. Vedes? Mira, pai. Non, cousa bonita. Cousa bonita, mira, pai. Aquí nada, ven, vale. Deixame empujar un pouquinho máis, non é a boca. Imos. A pía. Creo que acabo de facerlle unha cobra ao cámara. Con este xiro así. Son de súpeto. Vale. Imos. Co brazo batedor. Enchufamos. Témolo, Ben, agora que vedes? Pasar por un chino, por un coador chinés? Váleme. Eu vou deixar así, E agora é o momento de corregir a salsa. Boísima, pero agora vai estar mellor. Un par de culleradas de vinagre. Ui, que rica. Vinagre, vou botar un chisquiño máis de sal e vou teñerlle un punto de pementa, Así e así. Vale, remexemos. E pasamos para esta tarteira, pasamos os espaguetes. Aí está. Estou vendo esta agua que escou os espaguetis, vou na botar tamén, Unha pouquiña. Vais evaporar, non hai fallo. Ben, e para aquí para dentro, quentamos. 4, 5, 6, 7. Ben, non a vou usar toda, a metade. Outro vou reservar para a neveira. Aí está, quieto. Vale, e remexemos. Moi ben. A partir de agora, comezamos cas albóndegas. Vedes os espaguetes, verdad? Bueno, pois isto temos a base. Listo. Vou no baixar o número 1, que se manteña aí quente para o momento do empratado. 2, 1. Ben, un prato. Traemos para aquí. Vende para aquí. Dúas culleres. Vale. E agora comezamos a facer as albóndegas. Ni moi grandes ni moi pequenas, vale? Medianiñas, aí. Queremos co calor chexa ao medio. E montamos as albóndegas. Facemos, traballamos, metemos. Bueno, fariña, eu estou usando de garabanzo, vale? Pero fariña de trigo tamén sin ningún problema.
un chisquiño dun ollo. Eu vou seguir facendo bolas. Vou comezar tamén a frixila, xa veredes tamén como se fai, que non vos deixo tirados para nada. Pero isto é o que queremos, esta albóndiga. A partir de aí, pasamos, se tal, pasamos outra vez, así que quede. E listo. Chisquiño, vémonos agora. Xa estemos. Sempre que pase por papel absorbente, non máis directamente ao prato. Papel absorbente e listo para comer. Non me digades que non unha receita sinxela de todo. Non ten nada. Unha cousa que vos quero dicir, igual que ca carne, o que facemos é despois meterla nunha salsa e ainda leva 20 minutos de cocción máis, aquí temos que frixila a unha temperatura, bueno, ahora mesmo acabo de subir, pero entre 8 ou 7, unha cousa así. É dicir, co calor chega ao centro. Tampouco é tan importante porque todo o que temos aquí xa está cocido. Vale, xa pasou polo forno. Polo tanto, este é o punto que ten que ter. Non vai a coller máis dourado nin menos. É dicir, fritura, non hai giso despois. Nada, xa teño casi empratado de todo. Ata agora, vémonos aí na esquiniña da mesa. As albóndegas vexetarianas de hoxe facémolas marcando as verduras e asándoas xunto coa berenxena. Retiramos a polpa da berenxena e mesturámola coas especias, o ovo, o queixo e o pan relado. Formamos as albóndegas e pasámolas por fariña. Coas verduras asadas facemos unha salsa, incorporamos un chisco de vinagre e salpementamos. Mesturamos esta salsa cos espaguetes, friximos as albóndegas, empratamos cos espaguetes e listo para comer. Pois aquí, facendo un prato vexetariano, co peito de fora e dicindo ten todas as necesidades cubertas para o resto do día. Así de claro. Bueno, facedeo. A pasta, a que non lle gusta a pasta e as albóndigas, sinda que sexa o máis pequeno, non lle contades que de verduras a vais papadas igual. Están boísimas, boísimas. O arrecendo que temos ahora mismo na cociña son destes que veñen por xente de fora, sabe? Bueno, xa ves a veciña, que seguida, esa é a Mr. Olfato, a Mrs. Olfato. Bueno, jardei unhas poucas, un tupper. Espaguetes tamén, sí, penso moito en ela, hai que cuidala que é moi boa rapaza. Un biquiño, unha aperta e ata outro día, chao. Ñam.